nas nosas xeneracións aínda hai bastante xente por aquí. Entón, bueno, feito de ser un concello pequeno onde todos nos conocemos e eh, todos sabemos o cai, non sei, como que permite que haxa moita máis unión. Pode haber esa falsa apariencia de que vivir aquí é aburrido, pero en realidad eu penso todo o contrario. De feito, hoxe pois teríamos que estar na Coruña e, sin embargo, estamos aquí. Eso é porque algo atractivo ten que nos fai ir para aquí. Ainda que, pois non hai xa xente nova, a pouca xente nova que hai, si que somos moi unidos, eh, de, é algo que non o vemos nosos, que o ven os outros concellos, como que lle chama a atención, que se seremos 17 nenos, seremos 20, os que seamos, pero sempre sempre estamos unidos, e donde vamos, vamos todos, hai moitas actividades, hai desde Kung Fu, a baile moderno, a baile tradicional, hai un, un pouco de todo, e despois, que é o importante, eu creo que, para ir de festa tamén hai. Entón, non... Non temos problema por eso. O que leva a é que outros concellos, concellos sepan da de existencia deste, é que non só a cultura, a nosa cultura, a cultura que temos aquí no concello, quedes aquí, senón que poda expandirse polo resto de sitios que polos que viaxan e polos que... De feito, este ano, bueno, estou en Abrente, este ano fomos a Francia a un festival cel, eh, celta, eh, viaxamos a Asturias prácticamente cada fin de semana no, no verán e, e despois aquí moitas actuacións e, eu creo que sí que hai moito fomento por parte das asociacións e incluído do, do que é o Concello en sí eu creo que a unión Sí, principalmente, non? A unión ah, que eu creo que non no a teñen en ningún concello de, de, contorna e tamén son pequenos, pero non, non hai non hai unión. Sí, hai moita máis rivalidade entre unha máis sí. non é por presumir, pero bueno, unha comarca pois pues está, está está aquí, está aquí. Temos grandes monumentos e, e, e moitas igrexas moi importantes. Non sei, eu penso que saímos da cocina. Si, para nós é é unha oportunidade moi grande porque quedarse aquí con algún tipo de proxecto que nos que nos dea beneficios económicos, eu creo que é bastante importante para Para sí es necesario al final porque, sí. bueno, al final la vía económica pues repercute en todo el resto entonces si no don... esos beneficios que vayan por ese lado pues supongo que también suponerán pues, beneficios en noutro... otras áreas o que estuve estudiando quizás aquí pues no tenía moitas salidas, pero bueno por ejemplo bueno no me ocaso aparte de ades sí y que es cierto que el tema de emprender aquí pues se había kuning prospera como como proyecto pues sería interesante no Eu é un pouco máis con sorte, eu quero ser profesora, entonces ten que seguir habendo nenos, se, se hai boa economía, vai haber máis nenos, e se, se hai nenos, vou poder estar aquí de profe. Eu creo que sí. Sí, hai que ter a mente, o sea, positiva e pensar que si sí, se poderá chegar a algo nun no futuro e é o que digo. é necesario que a pouca xente nova que haxa, pois que intente emprender e implicarse pois no concello en si. Sí. Que se chegue a realizar, eso xa o veremos, pero bueno, como dice, foi pues, sumamente positiva. o bueno, meu punto de vista, o tema de servizos sí si que é un problema, a verdade. Porque, por exemplo, pois, pues onde vivimos nos, eh, hasta Nogales ou hasta Becerreá, pois leva aproximadamente 20 minutos. No caso de que haxa unha urxencia ou cualquier cousa, 20 minutos poden supoñer un, un período de tempo bastante grande. Entón, eh, dai a importancia de, da vía económica non? para mellorar os servicios, as carreteras, eh, Eso puede ser un problema y quizás es donde más se debería trabajar desde un punto de vista. O supermercado y todo eso tampoco supone un problema porque hay servicio a domicilio, más o menos, digamos, que hay un camión o varios a semana que suben a cada villa y reparten, levan comida para vender como en cualquier Supermercado. Aquí no es rural. evidentemente necesítase de ir aos supermercados e tal, pero bueno, sí que é certo que temos moita te vida na casa. Bueno, está a matanza, están, bueno, todos os produtos do, da horta e todo, que pois, a, a moito. A ver, é totalmente distinto, non? A vivir ali que aquí, pero bueno, creo que o que falábamos antes, non? Que eso tamén implica que teñamos que xuntarnos máis e eh, ao final, pois, Eu sinceramente non o voto en falta. Prefiero, en vez de ir ao cine, pois, quedar para tomar algo aquí pois pues, de sempre, a verdad. Xa estamos acostumbrados desde que nacemos a, <laughs> no a non ter un centro comercial, a non ter Zara, a non ter nada. Entón, non, non necesitamos. Que iso non quere dicir que non nos gusta, que élo, claro. claro. Prefiero pensar en positivo e pensar que, bueno, que a situación pois vai a mellorar. Pero, bueno, de eso non quere dicir que que o mellor, pois, non é tan fácil chegar a iso.